Boas tardes, benvidas e benvidos todas e todos a este acto de homenaxe a nosa compañeira Pastora Pensaña, a compañera do Grupo de Teatro Escoitade, organizado polo Centro Veciñal e Cultural de Valladares a través do Grupo de Teatro Escoitade. Moitas grazas a todos e todas por estar aquí. Moitas grazas á Xunta Directiva do Centro Veciñal e Cultural de Valladares polo seu apoio. Moitas grazas á Presidenta do Centro Veciñal e Cultural de Valladares. Moitas grazas ao expresidente do Centro Veciñal e Cultural de Valladares, a Gregorio, actualmente Presidente da Comisión de Montes Veciñais e Mancomunidade de Valladares. Hola, boas tardes. Vou a ser moi breve porque, bueno, falar de Pastora falar de unha desas persoas que, digamos, que é un regalo que nos dá a veces a vida, de conocer persoas tan maravillosas que dan todo para os demais, sin pensar a veces en elas mesmas ni na súa propia familia. Estar aquí neste centro, como está agora Ana, hai que dedicar moitas horas e moito tempo. E a grandeza que ten, o premio que recibimos, estuvemos ou estamos aquí agora, é precisamente a amistad que se colle cas persoas e o cariño que se lle coas persoas. E Pastora era unha desas persoas que se facía querer. Pastora foi unha persoa que antes de marchar de Vigo, estuvo xa na coral do Centro Cultural e deixou pegada na coral. E nada máis que Ilsa se incorporou aquí no teatro, eu tuve a suerte de conocela, porque cando a conocí esa na segunda vez que estuve no teatro, de conocela e de disfrutar do seu traballo como representante. Sempre estaba disposta a botar unha man ao que fose. Esa era a Pastora. Desde que empezou na coral, ela participou sempre no Centro Cultural, menos cando se foi de Vigo, que creo que ali onde estuvo tamén participaba en distintas cousas. Desde aquí, un aplauso moi forte para esa persoa, para a Pastora. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, os pés dos cabezales tornas facéndome mofa. Cando masino que sida no mesmo sol te amosas. Eres estrela que brila, eres o vento que zoa. Se canta, es ti que cantas. Se chora, es ti que choras. Es o murmurio do río, eres a noite e es a aurora. En todo estás ti, para min, e ni mi mesma moras. Ni me abandonarás nunca, sombra que sempre me asombra. Agora está. Moitas grazas, Ana, moitas grazas, Gregorio, moitísimas grazas, Mary. Grazas a todos e a todas. Imos continuar entón con esta segunda primeira parte e a continuación os compañeros do Grupo Escoitade van a recitar cada un seu poema que escolleron no barrio da Igrexa, orgullosa da súa parroquia, amante da boa música e das bandas populares, embaixadora de Valladares na plural xeografía española e nos diversos destinos profesionais de Blas, o seu venerado marido levantino. Nai de 3 fillos multiculturais, Luisa, María del Mar e Daniel, adorable avoa de Mario, coñecedora profunda de diversas ervas nativas, ensebres, medicinais e curativas, cociñeira innovadora,
persoa digna de confianza. O desexo que enche de abondo o amor que motiva sempre, e elo non é cousa do outro mundo, senón é que cando senso a nosa vida e que fai que ela non sexa corta, nin longa demasía, mas sí que sexa intensa, mas sí que sexa certa, mas sí que sexa limpia. Iso sí, mentres dure. Quenta máis un pouquiño, que a viaxe é moi cansada e queremos seguirnos contigo. Ai, as pingas van con ledicia, o sol empurra esquentando, loce unha festa no ceo, a nube xa está se formando. Moitas gracias. A continuación, Rosario. Sou eu unha nube. Sou eu unha nube no horizonte. Sou unha mácula no azul da mañá. Esmorece. Cativa a frouxa da súa lanzal figura. El once palidece a pinta gris marengo. Esmorece. Implacable o anticiclón que ancirra, e só queda aquel azul do mediodía. Esmorece. A ti, que sempre fuches. A continuación, Raúl. Do mar, pola esta versión original, do mar desde lonxe vímola chegar. Na frente, unha estrela. No bico, un cantar. Viña tan brillante e con tanto brío que hoxe a lembramos, amiga pastora. Como esquecela sen quedarse frío? A musa do teatro que vimos pasar deixounos marcados, deixounos voar. Que faz, toleas? Non o fagas, o deivarse. Medrará seguro, non o chintes. Espera, espera outra mañá, cando escintile o día, e a folla cubra o grón, e o tempo fago o resto, cando volva a choiva, cando o soño se renove, e eu estea ali, expectante, sempre ali. Que me estás incomodando. O terceiro acto vai ser a representación dunha parte da obra O Auto do Prisioneiro de Roberto Carballo Calero. Unha adaptación de Doro Piñeiro que conta o seguinte lema: o prisioneiro Antón Piñeiro, a nena Elba Domínguez, Gardián María José González,
O oficial, Eugenia García. A nai, Carla Freiría. Laura, Violeta Fernández. O vestiario estivo a cargo de Eugenia e de María José. A iluminación e o son a cargo de Andrés Acevedo, a produción a cargo dun servidor, a subdirección a cargo de Raúl Alonso e a dirección a cargo de Doro Piñeiro. Debo mantelo nos límites desta celda. Pero, se vostede non ten por que sair dela, un orden, un sistema, supón un ordenador, e todo ello supón unha inteligencia que lle permite esta finalidade. Que lle parece? Unha carallada. Como? Unha carallada. Iso é o que me parece. É esta a porta do director? Vostede observa todos os días. Esa porta é o mesmo director. Sí, señor. Tras dela está a dirección. Pois preciso comunicarme con ele. É o meu pai. Preciso comunicarme con meu pai. Ten vostede un teléfono. Pode facelo. Non, non podo. Xamais responde. Verá, ten unha vida tan, pero que tan ocupada. Por elo, eu dito. Non ten un minuto para ouvir a seu fillo? Se quera por teléfono? Permítame que o interés que se me otorga, o meu dito interés por vostede, está de sobra justificado. Escorretaria sempre ten a súa lura. Adeus, adeus Laura, adeus fillo. Ai, ao fin sos, sen que a quen son. Non, trabucas. Sempre hai que vencer. Que mire, lembra, isto é unha prisión, entendes? Non, home, non. Non hai ninguén. Non, home, non. Só ti. E máis eu. E non precisas máis.
este acto de hoxe, alineadvos ben. Alineadvos ben en fila. Aí. Quería lembrar que este acto que desenvolvemos hoxe, esta homenaxe á pastora, está enmarcada tamén dentro das celebracións do Día das Letras Galegas, que este ano está dedicado ás Xelarias. Só para relembrar así rapidamente. Mañá, ás 7 da tarde, teremos un concerto de Ceti e de Ville. O día 21 de maio, ás 7, o taller creativo didáctico itinerario desde a Xeria a Xela Arias. O 22 de maio, un concerto da Unión Musical de Valladares. O 23 de maio, un concerto da Escola de Acordeóns do Centro Veciñal do Grupo de Gaitas a Turuxo. Sempre estarás presente. Gracias. Os parabéns, non cabe outros parabéns a todo o grupo escoitado. Mere, que tamén forma parte deste grupo, moitas gracias por estar e, por suposto, igual que todo, Pastora sempre vai estar presente neste Centro Cultural de Valladares. Moitas gracias por vir e, bueno, o dito, sabedes que temos un programa das letras galegas que creo que ninguén ten un programa como temos nós aquí neste Centro Cultural.